Viaxar levando a casa na furgoneta. Cada vez máis persoas optan por transformar o seu vehículo nunha pequena casa sobre rodas. É outro xeito de viaxar. Transformar un furgón ou furgoneta nun vehículo vivenda é unha tendencia á alza e nesta época do ano dispárase a demanda. E xa teríamos a cama feita. Sí que é verdad que agora mesmo hasta o verán estamos moi saturados, pero é cando máis empeza a xente a pedir outra vez camprizacións. Hai quen necesita simplemente o básico, unha cociña, unha duchiña e unha cama, e hai quen, bueno, pois xa para teletraballar e demais, pois necesita algo máis avanzado. A máis de traballos de carpintaría, hai que realizar instalación eléctrica de gas, auga, como nunha casa. Aquí a cama, que é de un 90 por un 30, e pois nada, temos pois cociña de inducción, fregadeiro, microondas, nevera, e nada, un baño completo con ducha, que os asientos tanto o conductor como o acompañante xirarían. Neste caso faltaríanos aínda a mesa. Esta empresa de Carballo recibe pedidos de toda España. Parte da xente é para uso vacacional, o sea, xente pois que ten os fin de semana todos libres, e fai deporte, ata xente pois eso que se retira para o día a día, vamos, prácticamente. O custo medio estándar oscila entre 30.000 e 35.000 euros, aínda que sempre queda a opción de alugar.